Todos damos comezo á sesión ordinaria do Pleno do martes 25 de xuño de 2024. Señor secretario, ten a palabra. Boa tarde a todos e a todas. No primeiro punto da orde do día temos a aprobación se procede dos borradores das actas das sesións anteriores. Punto seguinte. A toma da razón da renuncia ao cargo da concelleira do PP, María Vanessa Seijos Iso. Bueno, eu aquí neste punto quero pois agradecer a Vanessa Seijos Iso a súa labor como concelleira do Concello de Betanzos durante os últimos anos e agradecer tamén o seu talante tanto nos plenos como fora dos plenos ao longo de todos estes anos, reitero, e desexarlle o mellor, evidentemente, tanto no persoal como no profesional nesta nova etapa lonxe da política activa municipal. Punto seguinte. O punto seguinte é dar conta de decretos de alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. O punto seguinte, o punto cuarto, a aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora da Administración Electrónica do Concello de Betanzos. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. O impacto das novas leis de procedimento e réxime xurídico na Administración, a Lei 39/2015 de 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas e a Lei 40/2015 do 2 de outubro de réxime xurídico do sector público obriga a adaptar as mesmas as ordenanzas e regulamentos locais en materia de administración electrónica. Son numerosos os cambios que se produciron durante as últimas décadas na regulación do procedimento administrativo coa introdución paulatina da administración electrónica. Dende o punto de vista do cidadán, recoñécense unha serie de dereitos das persoas, o máis importante dos cales é o da libre elección da canle a través da cal se relacionan coa administración. Canle que obrigatoriamente deberá ser o electrónico para o caso de persoas xurídicas e determinadas persoas físicas. Así mesmo, quedarán obrigadas as persoas universitarias a relacionarse por medios electrónicos durante o procedimento de solicitude de bolsas, xa que teñen acceso aos medios informáticos e aos coñecementos adecuados para poder solicitala, tendo en conta que xa son obrigatorias para as bolsas estatais, salvo aquelas persoas físicas que por razón da súa capacidade económica, técnica ou outros motivos quede acreditado que non teñen acceso e disponibilidade dos medios electrónicos necesarios. A simplificación administrativa é outro dos principios inspiradores da reforma legal. Plásmase en numerosos preceptos como a posibilidade de presentar unha declaración responsable onde anteriormente se necesitaba unha solicitude ou o dereito a non presentar ningún documento que se orixine en calquera administración pública. Dende o punto de vista da administración, ante todo debe implantar os mecanismos para facer efectivos aqueles dereitos. A nivel interno, o procedimento debe ser íntegramente electrónico. O rexistro é electrónico e único. O expediente, que se impulsará de oficio e por medios electrónicos, é un índice electrónico que se compón de documentos electrónicos, tramitados e asinados electrónicamente. O arquivo, filtrado polo Esquema Nacional de Seguridade, tamén será único e suporá o almacenamento por medios electrónicos, seguro e confidencial, de todos os documentos administrativos que se xeren. Dende o punto de vista da tramitación destes expedientes, a clave é a firma electrónica, debendo dispor dun certificado de firma todos os empregados públicos que teñan algunha responsabilidade na tramitación do procedimento, ben para asinar, ben para tramitar ou ben para remitir información, xunto coa firma automatizada a través de selos de entidade, de órgano e de tempo, esencialmente. En definitiva, a necesidade de adaptación ás novas leis de procedimento e réxime xurídico, así como de protección de datos e transparencia, xustifican a necesidade de aprobación da presente ordenanza, partindo e baseándose na ordenanza de tipo da Diputación da Coruña, que contempla e regula todas as modificacións mencionadas. Nada máis. Voceira nacionalista. E simplemente abogamos porque convivan ambas modalidades, a digital e a presencial, sobre todo para esas persoas maiores que lle resulta máis complicado facer este tipo de trámites a través da sede electrónica. Pola nosa parte non hai nada máis e votaremos a favor. Moitas gracias, voceiro popular. Ben, pois, non cabe duda que a sede
A imaxen, a optimización de recursos, oficinas de papel, etc. É moi importante pois, que consigamos adaptarnos correctamente ao que ven por diante, que cada vez máis e máis. Non obstante, como decía a voceira do BNG, pois hai que tener grupos de xente que todavía non han conseguido, ou que non van conseguirlo, porque é xente maior, medio rural, etc., que tamén vai nas cidades. Habrá que velar porque esas persoas pues, tamén teñen acceso á administración, o acceso presencial, que se sintan igualmente partícipes e que non se vexan minusvalorados por non ter ese acceso. Quería facer unha puntualización porque na ordenanza non ven reflexado, o sea, se especifica que se modifica unha serie de ordenanzas debido á mesma ordenanza no punto 8.2. Ese punto non aparece aquí no pliego que teño eu. Aparece o punto 1, pero 8.2 non está. Non sei se será un erro ou non estará debidamente reflexado. A verdade é que redactei eu. Perdón, non sei agora sen velo, non o sei. Na parte pero... final, especificamente, quedan modificados de acordo co artigo 8.2 deste regulamento, deste mismo regulamento, e o 8.2 neste regulamento pois non existe. Entonces, entendo que será o párrafo que está a continuación do 8.1. Pero vale, bueno, en todo caso é por interoperabilidade. Faltará a numeración. É por interoperabilidade. Miramos o erro antes de publicar e se non anotamos a emenda como se fose unha emenda en voce do pleno, pero é referido á interoperabilidade, porque a realidade de meter eses anexos son porque temos moitos problemas coa plataforma de intermediación de datos para darnos de alta, a ver se dunha vez o podemos facer para evitar que os cidadáns acheguen documentación que non están obrigados a chegar. E como non podemos conquerirla, a ver se deste xeito podemos simplificar a tramitación cos ministerio, basicamente. Entón, miro para ver se hai un erro nese artigo. Moi ben, perfecto, pois nada, indicar que, por suposto, estamos a favor totalmente deste punto. Mais nada. Moitas grazas. Vocero, algo que engadir? Nada. Ben, pois, simplemente decir que, evidentemente, o comentario que facía a voceira nacionalista, por suposto, todavía hai colectivos, non só persoas maiores, senón de calquera idade, como decía o voceiro popular, pero sempre contarán coa axuda ou co apoio tanto na aula CEMIT, como xa é habitual para moitos trámites co propio Concello ou con outras administracións, como co resto de persoal municipal, evidentemente. Ninguén, por non ter medios ou por non saber utilizalos, pode quedar excluída de calquera tramitación, evidentemente. Todavía queda moito para iso. Ben, pois entendo que este punto se aproba por unanimidade, tendo en conta o apuntado polo voceiro popular. Señor secretario, pasamos ao punto seguinte. Bueno, un segundo. Sí. O punto seguinte é o punto quinto, a moción do BNG sobre a creación dun centro de día público no Concello de Betanzos. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi boa noite a todos e a todas, presentes ou non. Ben, a atención ás persoas dependentes, en especial aos nosos maiores, estás a converter nun dos retos que afronta a sociedade occidental e do que depende a conciliación da vida familiar e laboral. Coa incorporación das mulleres ao mundo laboral remunerado, estas abandonaron o seu tradicional rol de cuidadoras e fanse necesarios servizos públicos que colaboren na atención ás persoas maiores, tanto en residencias como nos seus propios domicilios, o lugar que as anciás prefiren como residencia como espacio en que seren atendidas no noso territorio. En base a estas cuestións, fanse moi necesarios servizos como o do Servizo de Axuda no Fogar ou os centros de día públicos. Compre lembrar que na nosa comarca só existe un centro de día público no veciño Concello de Miño e a carencia deste tipo de servizos supón un impedimento tanto para que as persoas maiores ou dependentes teñan unha asistencia axeitada como para que quen as coida poida desenvolver outras actividades que sexan profesionais, familiares ou sociais. Neste sentido, no BNG levamos anos reclamando a creación dun centro de día público comarcal, dado o carácter de centro comarcal da nosa cidade. Xa en 2007, o Goberno local brigantino e a Xunta alcanzaron o compromiso de abrir un centro de día público en Betanzos e, mesmo, o anterior presidente da Xunta prometeu que antes de acabar a súa primeira legislatura no cargo, dotaría dun centro de día público a todos os concellos con máis de 5.000 habitantes.
Defendemos desde hai anos como mellor opción a rehabilitación do antigo ambulatorio e así, desde o ano 2007, o Pleno de Betanzos veu aprobando posicionamentos favoráveis neste sentido. Non obstante, tamén apoiamos o proxecto para o seu emprazamento nas proximidades do Centro de Saúde do Carregal, que o Goberno local propuxo en febreiro de 2023, ao considerarmos este servizo primordial se ofrecese onde se ofrecese. Compre apuntar tamén que a día de hoxe descoñecemos a adxudicación da liña de subvencións a que optaba o noso Concello e os lugares en que se construirán eses centros de día aos que Betanzos optaba xunto con outros concellos. Hoxe, en xuño de 2024, no BNG volvemos traer este tema a debate e a aprobación logo de lermos na prensa nos días pasados que o Goberno do Estado se abría a cesión do edificio do antigo ambulatorio para uso municipal. Consideramos que o Goberno local debe insistir na posibilidade de utilizar unha parte do edificio para un uso tan necesario como demandado por parte da sociedade betanceira. E por iso, desde o Grupo Municipal de BNG, solicitamos do Pleno do Concello a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar o Concello de Betanzos a realizar todos os trámites que sexan necesarios para conseguir a cesión do edificio do antigo ambulatorio para o seu uso como centro de día público comarcal. En segundo lugar, instar o Concello de Betanzos a estudar o estado do edificio do antigo ambulatorio e valorar o custo da súa conversión en centro de día público comarcal. E, en terceiro lugar, facultar a Alcaldía Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, e moi boa tarde, noite a todos e a todas. Ben, como explica o BNG na súa exposición de motivos, non hai moito tempo, algo máis dun ano, en febreiro do ano 2023, pois o Goberno local trouxo a esta sesión plenaria a posibilidade da construción dun centro de día público nun terreo anexo ao campo de fútbol do Carregal. Un terreo que, pola súa configuración territorial nas normas urbanísticas, estaba considerado como equipamento deportivo, que houbo que cambiar de tipo de uso do chan para poder convertilo en equipamento social e, polo tanto, poder proceder á construcción deste centro de día. Moción que saiu, se non recordo mal, aprobada por unanimidade de todos os membros que conformamos a corporación naquel momento. Entón, a verdade é que nos sorprende bastante agora que traigan hoxe aquí a insistencia de volver ao antigo ambulatorio. A verdade é que o de menos podería ser a ubicación, pero non o é. Nos xa en diferentes ocasións expuxemos cal era a nosa opinión, que non é unha opinión política, nin unha opinión por levala contra, senón, sempre falamos que o antigo ambulatorio atópase nun espazo do noso Concello con dificultades de accesibilidade. Estamos a falar dun centro de día que evidentemente, se chegara a facer ali, acarraerá múltiples mobilidades e de persoas con dificultades de accesibilidade. Polo tanto, vehículos adaptados, ambulancias, etcétera, etcétera. Tal como está a día de hoxe configurada esa zona, nos entendemos que ese non é o mellor sitio, pero xa os puxemos e xa dixemos que ese non ia ser o problema, se fora ali, se fora na parcela anexa ao Carregal, como se fora no edificio de sindicatos. Pero, volvo a insistir, sorpréndenos porque xa hai un acordo plenario para facer un centro de día nesa parcela anexa. Entón, e agora ímonos a outro sitio. E mañán o Partido Popular ten a ocurrencia de traer aquí que se converta o edificio de sindicatos en centro de día e volvemos a aprobalo. O importante é que se faga o centro de día, lóxicamente, sexa donde sexa, tampouco, porque hai que valorar e evaluar a mellor ubicación para facilitar a todas as persoas usuarias o seu acceso e a súa accesibilidade ali. Tamén nos sorprende que, en primeiro lugar, que se realicen os trámites para que se ceda ese edificio, e, en segundo lugar, estudar o estado do edificio e valorar o custo da súa conversión. Nos entendemos que o mellor sería primeiro valorar cal é o estado
do edificio e a continuación pois valorar se temos capacidade para afrontar pois a compra, se é que non é cesión e se temos pois a posibilidade de asumir evidentemente a súa conversión en centro de día. Pero, bueno, dito todo isto, non me quero enrollar moito máis, nos seguimos apostando por esa moción que se aprobou por unanimidade en febreiro do ano 2023 e, polo tanto, non estamos de acordo con esta proposta e o noso voto será en contra. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa, e boa tarde a todos e todas. Ben, a construción dun centro de día público de carácter comarcal no noso concello ven sendo unha prioridade para este equipo de goberno e para este grupo municipal, e así o vimos demostrando en múltiples ocasións que de forma constante pois presentamos dende o noso partido multitude de emendas aos orzamentos xerais da Xunta de Galicia para incluir as contías económicas necesarias para poder dotar a Betanzos con un centro asistencial destas características. E máis, como ben dicía a voceira do Grupo Popular, pois o Concello participou nunha convocatoria da Xunta de Galicia mediante un convenio entre a FEGAN e a propia Xunta de Galicia a través de fondos Next Generation, pois se impulsaba un programa para a construción, reforma ou ampliación de centros de día e residencias de maiores de titularidade municipal en concellos de 20.000 habitantes. Esta convocatoria, pois, como acabo de dicir, ia dirixida á construción de novos centros ou a mantemento ou reformas de centros existentes. Polo tanto, nós, ao non ter ningún centro existente, única e exclusivamente podíamos presentar un proxecto de construción dun novo centro de día e, polo tanto, tiña que ser nunha parcela de titularidade municipal, evidentemente. Pois, así, a única parcela que cumpría estes requisitos para poder construir un centro de día na zona urbana do noso concello, pois é unha parcela anexa ao campo de fútbol do Carregal, que figuraba no planeamento urbanístico como dotacional educativo e para eso se fixo un cambio de uso para que a dotación da parcela pois fose sanitario asistencial. A todo isto, a maiores, tamén se fixo un expediente de estudio de detalle, primeiro se aprobou de forma inicial e recentemente de forma definitiva para ordear os volúmenes da dita parcela e a maiores un terceiro expediente de deslinde para conocer os límites da devandita parcela. Ben, recentemente no Concello tivemos coñecemento que a Xunta de Galicia resolveu esta convocatoria, seleccionou a 24 concellos de Galicia, 3 deles da nosa provincia, concretamente o Concello de Sobrado dos Monches, de Toques e de Boimorto. Concello de Boimorto de 1.800 habitantes, Concello de Toques de 1.100 habitantes e Concello de Sobrado de 1.777 habitantes. Eu non vou a ser quen teñen todo o dereito do mundo, evidentemente, e nos alegramos que estes 3 concellos vayan a ter un centro de día, ou no caso, por exemplo, do de Boimorto, que reformen o existente, pero tamén entendemos que un concello como é o de Betanzos, con máis de 13.000 habitantes, que é cabeceira comarcal, pois tiña quizáis unha necesidade máis acuciante que as dos 24 concellos que se lles outorgou a axuda, pero foi os criterios que se levou a cabo, non, por parte da Xunta de Galicia, que foi primar a eses concellos con menos número de habitantes. Ben, cal é o noso obxectivo? Pois tratar de dispoñer dun centro tan necesario, non, para o noso concello. Polo tanto, se non é posible a construción dun novo centro na parcela do Carregal, poder adaptar un inmoble como o antigo ambulatorio pois non nos parece nada mal, todo o contrario. No seu momento se propuxo e no seu momento, por aquel ano 2007, o emprazamento para instalar aquel centro de día comprometido pois era aquel. Polo tanto, nesta línea, para tratar de utilizar o antigo edificio do ambulatorio para este uso e dada a extensión e o tamaño do dito inmoble para outros usos compatibles, a alcaldía fixo varias xestións ante o Ministerio titular do edificio
para poder, de ser o caso, pois utilizalo. Recentemente, o propio Concello, froito destas negociacións da Alcaldía, tivo a confirmación do Ministerio que estaba disposto a realizar unha cesión temporal do edificio, pero con varios condicionantes. O primeiro condicionante é que na hora na que se realice a solicitude se achegue unha memoria do uso que se lle quere dar a edificación, das necesidades das mesmas e elaborar un proxecto técnico mediante o cal se recollan todas as obras e todos os investimentos que son necesarios a realizar para poñer en funcionamento o uso para o que se dedique o inmoble. E, polo tanto, co compromiso do Concello do financiamento e da realización das obras oportunas e o posterior mantemento. Polo tanto, o que se pide na moción xa está feita en parte, o proceso de inicio das conversas xa se realizou, ora quedaría materializar a segunda das partes, que a quizáis é máis importante, non? Saber de que importe estamos a falar, saber que obras hai que realizar e tratar de solicitar, non? A cesión, evidentemente, logo da posterior aprobación plenaria do devandito expediente. Tendo en conta que, evidentemente, os importes van a ser elevados, temos que ver se o Concello ten a capacidade económica para, por si só, tratar de realizar estas obras, si haberá que chamar a outras administracións, evidentemente, que son as que teñen as competencias, e nos non van, se nos costa a nós asumir algo que non é da nosa competencia, pois o terá que asumir a administración que teña competencia, ou polo menos, como mínimo, colaborar co Concello. Por lo tanto, o obxectivo, dispor dun centro público de día, a ubicación é importante, pero o máis importante é o propio centro en sí. Por lo tanto, o noso voto vai a ser favorable, posto que a día de hoxe tamén é un dos únicos caminos que nos quedan, posto que a construción dun novo centro nesa parcela, a día de hoxe non temos o financiamento para elo. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, é certo que este un tema ten sido debatido con reiteración ata a saciedade nestas sesións plenarias, nesta sala, e nos seguiremoslo debatindo canto faga falta, basicamente porque é un servizo que non temos, a pesar das múltiples promesas neste sentido. É dicir, Betanzos, efectivamente, é unha localidade con máis de 5.000 habitantes, e prometeusenos que esas localidades terían centro de día, e a día de hoxe seguimos en el con toda a necesidade que existe de prazas deste tipo, non na nosa comarca, senón absolutamente toda a sociedade e o territorio que nos rodea. Falábamos no texto da moción da importancia dese servizo, entendemos que é unha cuestión que todos os presentes compartimos, tense aquí dito, porque os cambios nos modelos de vida fan que sexan primordiais servizos deste tipo, do SAFO, ou mesmo campamentos para os nosos pequenas e pequenas. Ben, por que agora? Pois polo que dicíamos, por esa noticia que saía en prensa a comezos de mes de que o Goberno do Estado sabría a negociar a cesión do antigo ambulatorio, que efectivamente o Goberno municipal do Concello de Betanzos estaba mantendo esas negociacións, mas non se deixaba claro para que usos se estaba a negociar o edificio do antigo ambulatorio. Nos creemos que non podemos perder esta oportunidade, que é un edificio que ten unha situación privilexiada e que tivo uns usos que certamente teñen moito en común con un centro de día, usos sanitarios, usos atencionais, e sería factible que ese edificio albergara este servizo. Públicamente é de sobra coñecido que sempre defendimos que este era a mellor opción para este servizo. Obviamente defendimos no seu momento ese outro emprazamento, porque claro, é que o servizo vai por diante de calquera outra cuestión. Necesitamos este servizo e tiña que ser con un novo edificio. Vale, pois apoiémolo e cara adiante. Mais non tiñamos coñecemento da resolución desa liña de subvención, hoxe sabémolo, agradecémoslle ao voceiro do equipo de goberno que nos dira esa información, de que efectivamente se perdeu esa oportunidade desa creación dun novo edificio, a construción dun centro de día desde cero, e, por tanto, o antigo ambulatorio xa non é que semella a mellor opción, é que semella a única opción. Por tanto, xa non apoiamos isto porque hai outra opción, non é que xa non hai, esmoreceu. É dicir, se efectivamente ese diñeiro vai ir para outros concellos que sí terán a necesidade, e alegrámonos de que se vexa coberta esa necesidade máis.
tamén pensamos no noso. Betanzos necesita un centro de día, vamos dar todos os pasos que sexan necesarios para que este servizo se torne realidade. Non estamos de acordo en que este non sexa o edificio máis idóneo, é dicir, hai accesibilidade, un edificio que ten ata 3 entradas diferentes, é dicir, podería dar cabida aos servizos que hoxe en día alberga do Instituto Nacional de Seguridade Social, podería dar cabida a outro tipo de servizos sociais ou o que fosen, e ao mesmo tempo, con esa entrada diferenciada do que foi urxencias no seu momento, podería dar cabida ao centro de día. Ambulancias entraron ata aí até hai nada, é dicir, paso de ambulancias houbo ali, e pode seguir habendo, e no centro de día non hai un tránsito de ambulancias comparable ao que pode haber nun PAC ou nun ambulatorio. É unha rúa céntrica, e que esas persoas usuarias do centro de día tamén estean nunha rúa céntrica, pois tamén favorece a súa vida diaria nese centro de día e a realización de actividades na contorna do propio edificio, non só que estean pechados, senón que poidan utilizar o parque que hai ali, utilizar a pequena praza que hai alrededor do edificio do antigo ambulatorio, etc. etc. Se o problema é que non nos gusta a orde dos acordos, cambiámolos. Non temos problema nese sentido. Poñemos o segundo acordo no primeiro lugar, se iso favorece que se apoie esta moción. De feito, di o voceiro do equipo do goberno que ese segundo acordo está prácticamente cumprido, vale? Pois, se así a van a apoiar isto, pode ser aprobado por unanimidade para dar facilidade ao seu cumprimento, facémolo. Pero claro, falta a segunda parte, a que mencionaba tamén o voceiro do equipo do goberno. Aquí hai outra administración que ten as competencias, e a que agora mesmo ten a luva. É dicir, debe dar os pasos necesarios a través do financiamento, a través do diñeiro, para que esta necesidade se torne en realidade. Porque Betanzos só non pode. Necesitamos o investimento de quen ten as competencias, e quen ten as competencias é a Xunta de Galiza. Fixe unha promesa, pois que a cumpran. Porque levamos máis de 12 anos esperando porque esa promesa se torne realidade. Ben, nada máis pola nosa parte, agradecer o voto favorable de quen así o manifestou, e grazas pola atención. Moitas grazas, voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, penso que estamos todos de acordo na necesidade que ten o noso concello de ter un centro de día en condicións e, evidentemente, nos pelexamos polo noso. Non quere decir que outros concellos non o merezan, pero aquí estamos para defender, lóxicamente, a Betanzos e aos nosos veciños e veciñas. Tamén é certo que a Xunta de Galicia debe de colaborar, eu xa o dixen en varias ocasións, incluso yo dixen, señora alcaldesa, fagamos un proxecto, eu incluso acompaño a Xunta de Galicia e traemos un centro de día para Betanzos. Non vai quedar polo Partido Popular de Betanzos e volvo a tender a man como fixen naquel momento. Creo que estábamos na etapa post-Covid todavía no edificio do Liceo. Todavía celebrábamos ali as sesións plenarias. Volvo a decir, o sitio non é o máis importante, pero é importante. Nos descoñecíamos esa resolución de axudas da Xunta, non sabíamos que xa lle comunicaran ao Concello de Betanzos que non se lle iba a apoiar a través desos fondos Next Generation. E insisto, aínda que o sitio non é o máis importante, é importante. Vostede, señora voceira do BNG, está a falar dun momento de hai moitos anos, cando ali estaba o Centro de Saúde o PAC. É dicir, xa hai moitos anos que está trasladado ali. Evidentemente, había moitísimos menos coches, que decir, as familias non tiñan a súa disposición ou non era necesario que cada membro da unidade familiar en idade de poder conducir tivese carné, etc. Pero ese non vai a ser o problema. Non vai a ser o problema. Ademais, agradezco que incluso pense en cambiar o orde dos acordos desta moción, é dicir, algo que agradecemos, evidentemente, pero, aprobar algo que non sabemos se vai a facer, a min persoalmente, tráeme algún tipo de dúbidas, quer decir, de se vai a facer da forma que ven expresado aquí, nos acordos. Porque, claro, é algo que está no aire, quer decir, o que nos acaban de expoñer desas xestións que fixeron co titular recente da infraestructura,
pero non sabemos a cesión temporal como vai a ser, se vai a ter algún tipo de coste, se non, quer decir, bueno, aprobar algo no aire. Pero, volvo a insistir, polo Partido Popular non vai a quedar, e tal como dixe na miña primeira intervención que íbamos a votar en contra, rectifico e imos a votar a favor. Imos a votar a favor para que salga aprobado con unanimidade. E volvo a insistir que tendo a man a señora alcaldesa para conseguir un centro de día para o Concello de Betanzos. Estou a disposición cando queira. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Vamos a ver. Como se di na moción, este é un tema xa moi reiterado neste salón de plenos, porque a necesidade dun centro de día público comarcal pois é unha necesidade dende hai moitos anos, xa o era no 2007, como se menciona na moción, pois no 2024 moito máis. Recentemente houve 2 cambios importantes, como xa se tocou neste debate un pouco por encima. O primeiro é que o Ministerio propietario do antigo ambulatorio modificou a normativa, e ata o de agora non era posible, pero dende non hai moito, si se abre a ceder os inmobles da súa titularidade a unha cesión temporal para usos sociais, fundamentalmente. Para facer esa solicitude, como se explica no Boletín Oficial do Estado, na propia solicitude hai que explicar a que uso se quere destinar, por canto tempo sería esa cesión, e debe acompañarse dunha memoria ou anteproxecto no que se contemplen as obras necesarias nese inmoble para o seu uso futuro, para ese uso que se queira destinar. A maiores deso, neste caso que nos ocupa, quizáis, a pesar de que a inversión nos xa fomos a visitar o inmoble, coñecémolo ben, hai que facer unha obra importante, aínda que non hai moitos anos, pero sí varios anos, xa houve unha reforma interior cando ese edificio estuvo ocupado por Paimeni. Entón xa naquel momento eles fixeron unha serie de adaptacións, pero non é suficiente a día de hoxe. Habería que facer unha obra importante, que aínda non está cuantificada. Si foron os técnicos, eu mesma ali, pero máis o que máis nos debería preocupar a corporación é o futuro. Unha vez feitas as obras, hai que poñer ali a funcionar un centro de día comarcal e mantelo. E iso, sinceramente, é o máis importante. Eso por unha banda. Ese é un cambio relativamente reciente. Ademais, resolverse aquela subvención de fondos Next Generation na que o Estado destinou a Galicia, en concreto, teño aquí, 18.520.000 euros para, como se decía, construción, reforma ou ampliación de equipamentos sociais públicos municipais. Nesa liña de axudas había 3 factores a ter en conta, como xa se dixo. Eso era destinado para concellos de menos de 20.000 habitantes, que somos moitos en Galicia, evidentemente, dando prioridade aos de menor poboación, está así estipulado, un pouco atendendo á despoboación, ao despoboamento en todo o Estado. O segundo criterio era concellos que carezan de outros recursos das mesmas características, co cual tamén seguimos sendo moitos, como xa se falou neste pleno varias veces, e a terceira condición a viabilidade técnica e económica para a posta en funcionamento dos proxectos.
Presentáronse moitos proxectos, 97, creo recordar, falo de memoria. Todos cumplíamos probablemente estes requisitos, con eses criterios e seguindo unha orde totalmente obxectiva, entendo, unha comisión bilateral, e seleccionou pois 1, 2, 3, 4, 24 proxectos. Por orden de poboación. O concello de menor poboación que entrou nesta liña de axudas foi o concello de Teixeira, na provincia de Ourense, que ten 336 habitantes. Para a construción dunha residencia. E o concello de maior tamaño que obtivo esta axuda foi o concello de Abadín, na provincia de Lugo, tamén para a construción dunha residencia, que ten 2.297 habitantes. Co cual, todos os de maior poboación de 2.297 habitantes que fomos quen de presentar un proxecto con todo o que se nos pedía e de amosar esa viabilidade técnica e económica, quedamos fora por falta de orzamento, evidentemente. Entón, con estas dúas novidades, tanto na normativa no que se refire ao antigo ambulatorio como ao ter a resolución destas axudas, evidentemente, volvendo ao inicio da cuestión, o centro de día segue a ser unha necesidade. Non quixemos deixar pasar esta oportunidade, evidentemente, por iso fixemos todos os trámites e todas esas modificacións na única parcela que o Concello podía destinar para presentarnos a esta liña de axudas de fondos Next Generation. Finalizada esta posibilidade, tristemente, pois retomamos o do antigo ambulatorio. Ademais, houve ese cambio, porque a toda agora o Ministerio non se abría nin á venta, nin ao alugueiro, só o que ocurriu no ano 2007, que era asinar un convenio coa Administración con competencias na materia. Por iso, daquel convenio entre o Goberno Central e a Xunta de Galicia do 2007. Pero non co Concello, por non ser quen ten as competencias para poñer en funcionamento un centro de día. Agora sí, agora ábrese a posibilidade de ceder temporalmente por un número limitado de anos, que entendo que despois se podería renovar, e de supoñer, para este tipo de centros, e neso estamos. Pero, claro, é imprescindible ir da man da Xunta de Galicia. Nós podemos facer ese anteproxecto, ver que obras serían necesarias, asumir o compromiso, facer a solicitude, pero necesitamos ir da man da Xunta de Galicia para despois poñer en funcionamento e manter ese centro de día público, comarcal. Nesas estamos. A min, eu tomolle a man, evidentemente. Entendo que toda a corporación, non só porque se aprobe esta moción por unanimidade, senón por todas as anteriores que se aprobaron por unanimidade, porque creo que somos todos e todas conscientes de que é unha necesidade imperiosa, non só en Betanzos, pero como se dixo aquí, a nós importanos prioritariamente Betanzos, pois evidentemente chamarei á porta da Xunta de Galicia, agradezo o apoio do Partido Popular de Betanzos e dou por feito do BNG de Betanzos para remar todos e todas na mesma dirección, porque sen esa axuda para un concello como o noso é imposible. Por tanto, estamos a traballar no que se plantea na moción
e chegado o momento chamaremos á porta da Xunta de Galicia, da Consellería correspondente, e esperamos, por fin, unha boa acollida por parte da Xunta de Galicia ante unha promesa que se fixo hai moitos anos, pero non só por eso, senón porque é unha necesidade imperiosa do noso municipio que non pode deixar pasar moito máis tempo. Dixen xa noutras ocasións aquí que a poboación de Betanzos de máis de 65 anos está en torno ao 30%, Sabemos que en Galicia, a diferencia doutras comunidades, a xente maior, o recurso que prefire é a axuda no fogar, é o segundo centro de día, porque, polo que sexa, preferimos estar no noso entorno, no noso fogar. Eso non quere decir que as residencias públicas non sexan tamén moi necesarias, porque o son, pero os centros de día comarcais creo que deberían ser unha prioridade das políticas sociais na nosa comunidade. Así que nós traballaremos no que nos atinxe, que é Betanzos, e nesa liña estamos, e con esas miras estamos a traballar dende o grupo de goberno e cos técnicos e técnicas municipais. Bueno, pois entendo, señor secretario, que esta moción, non sei se co cambio da orde nos acordos ou sin ela, se acorda por unanimidade. Punto seguinte. O punto seguinte é a moción do BNG, sobre o plan de mobilidade. Voceiro do Grupo Nacionalista ten a palabra. Boa tarde a todos e a todas, moitas grazas. En setembro de 2020, o Concello de Betanzos anunciaba, a través dunha nota de prensa, o inicio da tramitación e a contratación da redacción do Plan de Mobilidade Municipal. Segundo este anuncio, o texto estaba deseñado para regular a circulación de vehículos e de peóns, incluindo a creación de carrís para bicicletas, de zonas peonís e de sendas seguras para a veciñanza. Logo deste anuncio, en prensa, abríase unha enquisa dirixida para que a veciñanza e todas as persoas interesadas poidesen expor as súas opinións e facer as súas achegas a respecto da mobilidade no noso termo municipal. Xa en setembro de 2021, o Bloque Nacionalista Galego de Betanzos presentaba unha moción solicitando coñecer información sobre o estado da tramitación do Plan de Mobilidade e sobre o resultado das mencionadas enquisas á poboación. Esta información non só non foi achegada, senón que a estes anuncios viñeron a sumarse outros que teñen a ver coa mellora da mobilidade dentro da trama urbana do Concello, como aquela de regulamentar o tráfico rodado no casco histórico cun circuito de cámaras, da que non volvemos a saber, e que se trataba dun investimento asumido a través do POS do que o Bloque Nacionalista Galego estuvo en contra, porque, como dixemos no seu momento, o fundamental para regular o tráfico no casco é dicir, como imos regular, non tiña sentido contratar cámaras de vixilancia sin saber o que íamos vixiar. Na mesma liña de anuncios en prensa, en xaneiro de 2023 publicouse na prensa que o Concello de Betanzos confiaba en transformar a cidade coa axuda do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno do Estado e construir no Carregal unha plataforma única que dera máis espazos aos peóns e a execución dun carril bici e a reformulación dos aparcadoiros, deixando a un lado o que o PXON aprobaba inicialmente o 15 de setembro de 2021 recollía para esta zona e a marxe dese plan de mobilidade inda en redacción. Compre lembrar que a día de hoxe as betanceiras contamos cunha cidade con saídas saturadas, en que os semáforos presentan un mal funcionamento ou directamente non funcionan durante semanas, con marcas viarias invisíveis, con escasas zonas pensadas para aparcamento dos vehículos e con pasos de peóns mal pintados
e mal pensados e moitos deles na súa localización. Así mesmo, a mobilidade no casco histórico segue esquecida e non se cumpren as ordenanzas en vigor, nin se derogan, nin se avanza na aprobación dunhas normas novas e, mentras tanto, os coches entran e aparcan nas rúas e prazas do casco sin ningunha regulación, abocando a betanceiras e visitantes a circular no caos. Para rematar a problemática da mobilidade, tamén se pode facer extensível a algunhas zonas das parroquias, como en Infesta, Tiobre ou Castro, que contan con vías moi estreitas para soportar unha alta densidade de tráfico en ambos os sentidos e que fan necesarias unha nova regulamentación que atenda ás novas necesidades. Por canto antecede, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego solicita do Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Concello de Betanzos a informar ao Pleno dos prazos que se prevén para a aprobación do Plan de Mobilidade Municipal. Segundo, instar ao Concello de Betanzos a solucionar os problemas que existen na regulación dos semáforos, na sinalización viaria, nos pasos de peóns e nos cruzamentos. Terceiro, instar ao Concello de Betanzos a facer cumplir a regulamentación sobre a circulación e aparcamento no casco histórico, co fin de acabar co caos circulatorio en que vive a día de hoxe, así como a regulamentación sobre o aparcamento e mobilidade en todos os barrios de Betanzos. Cuarto, instar ao Concello de Betanzos a reformular a mobilidade nas parroquias do rural, en especial naquelas zonas en que se poida crear vías dun único sentido, mellorando a seguridade de vehículos e peóns. Quinto, facultar á Alcaldía e á Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Boa tarde, señora alcaldesa. Gracias. Bueno, recordar dúas cousiñas referente a esta moción. Na anterior legislatura, igual que comenta o concelleiro do BNG, que trouxo unha moción ao respecto, pois, o Partido Popular trouxo dúas, que quedaron tamén no limbo, que consten acta por un lado. Por outro lado, recordar que nos últimos 12 máis un plenos que levamos, recordar que hoxe é o número 13, pero como é martes non vamos dicir, calqueira dos grupos da corporación trouxemos mínimo un punto no que directa ou indirectamente falase da moción. Con todo o exposto anteriormente, pois comentar que o voto do Partido Popular neste caso vai a ser favorable, nada máis. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, a situación xeográfica do noso municipio, o impacto das infraestructuras de comunicación que nos atravesan, é dicir, autovía, autopista, Estrada Nacional 6, Estrada Nacional 651, dúas estradas autonómicas ou varias estradas provinciais, ou o papel do noso concello como cabeceira comarcal que presta servicios aos concellos da contorna, pois contribuyen estes tres aspectos a que Betanzos conte con unha densidade de tráfico moi elevada. Por lo tanto, coincidimos plenamente en que é necesario contar con unha ferramenta que regule a circulación do noso concello e que nos axude a darlle maior fluidez e maior sentido, tanto dende o punto de vista dos peóns como dende o punto de vista dos propios vehículos. E en base a isto, alá polo ano 2021, concretamente no mes de febreiro, axudicouse o contrato de elaboración do Plan de Mobilidade Urbana para o noso concello. Ao longo dese ano, o equipo redactor fixo múltiples traballos consistentes na recollida de datos, na análise deses recollidos de datos e incluso elaborou unha enquisa entre a veciñanza para coñecer as propostas ou as inquedanzas da poboación betanceira en xeral. Finales dese ano 2021, pois entregaron o documento que era o obxecto dese contrato, que era a redacción dese plan de mobilidade, pero documento que debe de ter concordancia cos instrumentos de ordenación do Concello, de todas as normas municipais, é dicir, Plan Xeral de Ordenación Municipal, Plan Especial de Protección do Casco Histórico ou incluso o actual Plan Director do Pasatempo.
Neste caso, ese documento que nos foi entregado no seu momento pois conta con varias contradicións con estas normativas, por citar algunha delas, unha das máis impactantes pois era a solución que lle daba a alta densidade de tráfico, pois trataba de destinar prácticamente todo o tráfico rodado do noso núcleo urbano á zona da avenida Fraga Iribarne, que entra en total contradicción co recollido no plan director do pasatempo que fala de tratar de minimizar o impacto do tráfico e do tráfico pesado por esa arteria de comunicación para unha mellor conservación do propio parque. Ou outras contradicións, mesmo co Plan Xeral de Ordenación Municipal, en varias vías que establecía nun sentido único de circulación e que o Plan Xeral pois marcaba todo o contrario. Ou incluso tamén recollía unha serie de actuacións en infraestructuras, en novas construcións que non son viables, non polo Plan Xeral de Ordenación Municipal. Polo tanto, as previsións deste equipo de goberno son as que, unha vez que se adapte o planeamento aos aspectos que se nos indicaron no trámite recentemente superado da exposición medioambiental e a súa posterior aprobación provisional por parte do Pleno, de ser o caso. Outra ferramenta que estamos a mudar, que é o Plan Especial de Protección do Casco Histórico, o novo PEPRI, que se pode ir adaptando este plan de mobilidade de forma paralela á elaboración do PEPRI, pois é o momento máis acaecido, non, para aprobar de forma definitiva este plan de mobilidade. É dicir, no momento que teñamos o plan xeral aprobado de forma provisional, recollamos todas esas cuestións que emanan do plan xeral de ordenación municipal e adaptar ese PEPRI a ese plan de mobilidade. No tocante ao casco histórico que citan na moción e na que estamos totalmente de acordo, pois dentro do programa de mercados sostibles incluído nos fondos europeos Next Generation, pois se contempla non a contratación dun control de accesos ao casco histórico, un control de accesos totalmente adaptado e adaptable aos parámetros que se propoñan no seu momento para dar cumprimento do que se estableza nese plan de mobilidade ou na ordenanza de circulación ou no documento no que nos quereamos basear para a súa configuración. Polo tanto, vai a ser, primeiro vamos a ter unha ferramenta que evidentemente vai a ser totalmente adaptable á singularidade e ás decisións que tomemos ao respecto. Polo tanto, estamos de acordo, levamos tempo traballando, queremos contar ca maior seguridade xurídica e non queremos que se produzan contradicións entre as distintas normativas municipais. Polo tanto, imos a votar de forma favorable ao que se formula nesta moción, posto que entendemos que é unha ferramenta totalmente necesaria e unha ferramenta que temos moito xa feito e que tenemos que adaptar á normativa que estará a piques de aprobarse por parte deste Concello. Moitas grazas, voceiro nacionalista. Grazas, señora alcaldesa. Para o BNG, prioridade nos espazos públicos ten que ser para as persoas. Por iso, facer uns espazos públicos seguros e fomentar a mobilidade peonil é fundamental, non só pola seguridade, tamén polo propio deseño das vías. Teñen que orientarse cara á mobilidade a pé ou en bicicleta, fomentar o transporte público e non ceder todo o protagonismo aos coches particulares. Todo iso é un deseño que ten que ser planificado e coordinado. Para iso é imprescindível que comecemos que aprobemos un plan de mobilidade. Este plan leva máis de 4 anos contratado e pensamos que é un espazo máis que de sobra para que nos expliquen cando se vai poñer en funcionamento e así. Vale, moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro popular. Teramos o voto favorable. Voceiro
do Grupo de Goberno. Sí, en resumo, e tamén a colación dunhas verbas do voceiro do Grupo Nacionalista Galego sobre a prioridade non dos POs sobre os vehículos e esas políticas de dinamización non do uso das bicicletas ou mesmo pois de rutas a pé. No plan de sostenibilidade turística que acabamos de firmar o convenio bilateral e no que tamén conseguimos unha importante cantidade de fondos europeos, pois entre varias das actuacións que aí se contemplan, pois vai, non? A creación dunhas rutas ciclables no casco histórico, precisamente para promover esa preferencia de uso dos peóns sobre os vehículos. Non é o único proxecto que presentamos, presentamos máis de dous proxectos para tratar de conquerir fondos para facer rutas ciclables no noso municipio e ir traballando nesa preferencia dos peóns sobre os vehículos. Dicir, non é que leve contratado 4 anos, é que entregouse, o documento foi entregado, non está aprobado, posto que o que explicaba na primeira intervención. Entra en contradición ca normativa do plan xeral e do plan director do pasatempo, que é posterior, evidentemente, a ese plan de mobilidade, e tamén haberá que adaptar esas cuestións do PEPRI. Sobre prazos, o máis importante, unha vez que se aprobe o plan xeral, pois tratar de conxugar o plan xeral aprobado e o plan de mobilidade. Esperemos que sexa canto antes e contar con todas estas ferramentas que o que se busca é primar esa fluidez no tráfico e primar a seguridade dos peóns sobre os vehículos. Ben, pois debatido o tema, entendo que se aproba por unanimidade este punto tamén, señor secretario, e pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto sexto, moción do BNG sobre a redacción do plan sobre o Día Mundial do Medio Ambiente. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas. En 1972, a Asamblea da Organización das Nacións Unidas, na resolución 2994 do 15 de decembro de 1972, establece o 5 de xuño como o Día Mundial do Medio Ambiente e aproba a creación dun programa das Nacións Unidas para o ambiente. Coa instauración deste día, a ONU pretende sensibilizar a opinión mundial en relación a temas ambientais, intensificando a atención e a acción política co obxectivo principal de darlle un contexto humano, motivando ás persoas para que se transformen en axentes activos do desenvolvemento sustentável e equitativo, promover o papel fundamental das comunidades no cambio de actitude cara a temas ambientais e fomentar a cooperación, pois esta garantirá que todas as nacións e persoas gocen dun futuro máis próspero e seguro. En relación a isto, o noso Concello, o Concello de Betanzos, ocupa un territorio incluído dentro da Rede Natura 2000 e na Reserva da Biosfera das Mariñas e Terras do Mandeo. A pesar disto, a nosa ría leva anos esperando polas actuacións que permitan o seu saneamento integral. As verteduras, tanto na ría como nos ríos Mendo, Mandeo e outros, estánse a producir continuamente sin ningunha consecuencia e polo de agora non se coñece ningunha medida por parte do Estado, a Administración encargada de favorecer a rexeneración a través do Ministerio para a Transición Ecolóxica e de Reto Demográfico para solucionar o problema nun futuro próximo. Na mesma liña, a veciñanza informa continuamente da perda da masa arbórea no noso núcleo urbano, en que son frecuentes as cortas de árbores en rúas e xardíns aparentemente sans e que nunca se repoñen ni se replantan, creando unha paisaxe cada vez máis dominada polo formigón, que resulta climáticamente máis problemática para as persoas e paisaxísticamente menos agradable. Son cuestións como estas, unidas á conciencia xeneralizada que temos un concello cada vez menos verde e que nos leva a traer a debate a esta aprobación da proposta que busque un Betanzos máis ambientalmente sustentable. Por todo canto acontece, o Grupo Municipal do BNG solicitamos os seguintes acordos. Instar ao Concello de Betanzos e a todas as institucións implicadas a constituir a Mesa da Ría con colectivos e con diferentes grupos políticos, así como a marcar un cronograma de actuacións para conseguir a rexeneración completa da ría. Instar a Xunta de Galiza a rematar o saneamento e a depuración das augas que se verten á ría de Betanzos.
Instar aos concellos que verten as súas augas á ría a actuar contra os vertidos aos ríos e á ría, así como acabar co saneamento das augas. Instar ao Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico a dotar do orzamento necesario as partidas para a rexeneración completa da ría de Betanzos. Instar ao Concello de Betanzos a realizar un estudo da masa arbórea do núcleo urbano e replantar as árboles que foron cortadas e estudar a posibilidade de plantar novas especies autóctonas no núcleo urbano. E sexto, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumplir estes acordos. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, pois estamos de acordo co espírito da moción. Quixera facer unha serie de puntualizacións. No acordo 1, onde se insta o Concello a constituir a Mesa da Ría, non hai moito tempo que a Reserva da Biosfera creou un foro público para protexer a ría de Betanzos, onde, se non me equivoco, xa temos presenza aí por parte do Goberno municipal. É certo que non sei se forman parte dese foro, xa que nós sí que non formamos, todos os colectivos que poidan aportar e decir, colaborar nese foro para a protección da nosa ría. Evidentemente, os grupos políticos restantes que conformamos a corporación non formamos parte, polo tanto, non sei se iso está funcionando, falo sobre o foro da ría, se é que non funciona, se sería preciso crear esta mesa ou sería duplicalo, quer dizer, o que temos que pensar é en algo que funcione, non en que haxa dous, quer dizer, unha mesa, un foro, que ao final non se chega a ningún acordo ou a ningunha solución. Entón, sí que me gustaría que nos explicaran se é posible cal é a situación dese foro, se ese foro podería ser ampliado para incluir a todos os colectivos, se é que non forman parte del, e tamén ao resto de grupos políticos que conformamos a corporación, e despois, en xeral, como decía, estamos de acordo co espírito desta moción, pero non podemos evitar falar sobre o acordo número 2, onde se insta a Xunta de Galicia a rematar o saneamento, é algo tan manido que xa falamos en tantas ocasións sobre as competencias que a Lei de Bases de Réxime Local atribúe aos concellos e a cada unha das administraciones, tanto a estatal como a autonómica como a provincial. E non o vou a volver a repetir porque sería xa moi cansino, pero é evidente de quen é a competencia exclusiva e cal é a competencia que teñen as outras administracións. Non falo só da Xunta, sino, insisto, do Estado e tamén das deputacións provinciais. Polo tanto, nos o que, unha vez que nos aclaren cal é a situación dese foro público sobre a ría de Betanzos, se non proporemos unha emenda de alguna maneira, polo que decía, por non duplicar as diferentes mesas ou foros, e por outro lado solicitamos a votación por puntos destos acordos, porque evidentemente estamos de acordo en todos, pero en un non podemos estar de acordo porque iríamos en contra da normativa estatal que recolle a Lei de Bases de Réxime Local. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, a situación do medio ambiente no noso planeta dista de ser a idónea na actualidade. Procesos globais como o cambio climático, a deforestación, a perda de biodiversidade, o exceso de contaminación ou o continuo deseo que xera o continuo crecemento do nivel do mar son situacións de graves consecuencias para o medio ambiente e o ser humano. Sendo estes procesos xerados e acentuados se cabe máis pola acción do ser humano. A acción do ser humano que, a pesar de diferentes importantes políticas que levan executando en diferentes estados nos últimos anos,
Parece que no canto de minguar, parece que pretendemos acelerar, debido ao continuo negacionismo de diferentes partidos políticos ou gobernantes e gobernantas que, en vez de protexer o noso ecosistema, fan do negocio e da desprotección ambiental a súa propia bandeira. E temos como claro exemplo o caso da planta de Altri en Palas de Reis, a escasos kilómetros desta cidade. Como dicía, a pesar deste negacionismo de certos dirixentes, as políticas que nos últimos anos se veñen desenvolvendo en materia de medio ambiente e clima tamén xeraron beneficios sustanciais. Beneficios que se visualizan na mellora da calidade de vida e do medio, ao mesmo tempo achegouse unha maior innovación que a súa vez tamén permitiu crear novos postos de traballo. Con todo, e a pesar destes esforzos, o planeta sigue dicindo que segue sendo insuficiente. No que atinxe a moción que trae hoxe o Bloque Nacionalista Galego, consideramos que desde as administracións máis pequenas, debemos de sumarnos a ese esforzo. Esforzo que en Betanzos e coa imprescindible axuda dos fondos europeos permitíronos a dar pequenos pero importantes pasos como é, por exemplo, o do prácticamente a renovación integral da iluminación pública de toda a cidade, a mellora da eficiencia enerxética en edificios públicos como este no que nos atopamos, no Museo das Mariñas, o renovado mercado municipal, o desenvolvemento do plan de sustentabilidade local, a próxima instalación de puntos de recarga de coches eléctricos ou a tamén próxima creación da comunidade enerxética, que son e serán pasos fundamentais para diminuir o dano á nosa atmosfera. Pasos, como dicía, que son pequenos pero importantes, pero pasos que debemos de seguir dando en aspectos que tamén mencionan a súa exposición de motivos o Bloque Nacionalista. Pasos como a elaboración de estudo de árbores do núcleo urbano, estudo que xa lles adianto que desde hai uns meses se ven facendo, e sobre todo a consecuencia da aparición de especies invasoras, como é o picudo, insecto que, como podemos ver nas nosas rúas, está a esnaquizar todas as nosas palmeiras de orixe canaria e que evidentemente nos está obrigando a realizar un estudo de como actuar en caso de non dar vencido a esta especie invasora, que plantar e, como non, plantar especies de carácter autóctono que nos permitirá, sen lugar a dúbida, mellorar o noso ecosistema. En canto ao saneamento e a depuración de augas, cabe sinalar que hai uns meses a Xunta de Galicia fixo entrega a este Concello do Plan Director de Saneamento, un documento que define as principais necesidades de saneamento e depuración de augas para os próximos 25 anos. Un plan que, como é evidente, ten como obxectivo de prestar un servizo de saneamento e depuración sostible acordo cos obxectivos globais de protección do planeta, pero que tamén ten como obxectivo o de cumprir. E cumprir significa compromiso, un compromiso que, como xa sinalei en plenos pasados, ten que haber por parte de todas as administracións, indistintamente da cor política, e que se ten que ver refletido nas partidas orzamentarias da Xunta de Galicia, do Estado ou calquera outra administración, debido a que é algo inasumible por parte deste Concello por vontade propia, posto que estamos falando de investimentos pretos de 18 millóns de euros. En canto ao resto de puntos que teñen que ver coa rexeneración da ría, da que fixo tamén mención a portavoz do Grupo Popular, estamos de acordo co espírito, xa o dixemos en plenos pasados tamén, de crear esta mesa, e ademais a consideramos prioritaria, pero tamén consideramos que esta debe ser impulsada e liderada pola Xunta de Galicia ou ben pola Reserva da Biosfera e das Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo, organismo que, como tamén mencionou a portavoz popular, desde hai meses ven traballando neste sentido, celebrando diferentes foros e actividades no que se aborda todo o que ten que ver co presente, así como as oportunidades de futuro que debemos de ofrecer a nosa ría a nivel medioambiental. Nada máis nesta primeira intervención e moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas. Nós, como grupo, como partido político do BNG, non estamos incluídos en ningunha mesa nin en ningunha consulta do que ten que ver ca rexeneración da ría. Entendemos que é moi necesario crear esa mesa porque
insistimos, temos unha das rías máis contaminadas de toda Galicia, a competencia do saneamento, o sea, da depuración da nosa ría, segue sen facerse, eso sigue sendo competencia da Xunta. É a Xunta que ten que prever e dotar de medios para poder limpar a nosa ría, para que os concellos que siguen vertendo teñan infraestructura para poder depurar as augas e non seguir, pois eso, mantendo ese nivel de contaminación que ten a nosa ría. Insistimos en eso, en que ese tema, ese acordo, ese punto 2 do que falaban vostedes, é a Xunta de Galiza que ten a competencia de depuración das augas que se verten á ría. Por eso, pensamos que deberíamos seguir mantendo ese punto. Despois, o das árbores, é moi necesario, porque é verdad que se cortaron un montón de árbores nestes últimos anos e entendemos, que deberían de replantarse, deberían de facerse espazos como máis agradables para a veciñanza. Os nosos maiores agradecen moito as zonas de lecer, sobre todo dos parques e dos árbores. Non moito máis, agradecemos eso, que se teña en conta ese tema das árbores e nada, insistimos en que instamos á Xunta de Galicia que cumpra a parte que lle toca, é dicir, a parte que se supón que é a rexeneración da nosa ría que lle fai moita falta. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, nós tampouco formamos parte dese foro público que creou a Reserva da Biosfera hai pouco máis de un ano e pico, 2 anos. Por eso mismo preguntábamos si estaba a funcionar ese foro, no que sí ten presenza o goberno municipal, precisamente para evitar duplicidades, que decir, si xa existe un foro que funciona, para que se vai a crear outro, pois será mellor ampliálo e que formen parte todos os colectivos, como decía antes, si é que non o forman, e todos os grupos políticos que conformamos a corporación. Non é que estemos en contra de crear unha mesa, pero si xa existe e funciona, pois será mellor ampliála que duplicala. E despois, bueno, a proposta era votar por puntos porque volvo a insistir, é dicir, voulle dar lectura á normativa básica en materia de réxime local que atribúe aos concellos a competencia exclusiva en materia de abastecemento e saneamento dos seus sistemas municipais. Outórgaselles as atribucións en materia de suministro de auga, sumidoiros e tratamento de augas residuais. Establece tamén esta normativa como servicios que todo concello debe prestar por si mesmo ou asociado, entre outros, o de abastecemento domiciliario de auga potable e alcantarillado. Polo tanto, a responsabilidade directa dos concellos e o resto das administracións, como dixen, central, autonómica e provincial, teñen competencias de apoio e de colaboración. Non quería volver a insistir, entón, por eso pedíamos a votación por puntos porque non podemos estar de acordo con algo que vai en contra da lei. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Algo que engadir? Simplemente aclarar con respecto á creación da mesa da ría. Quero recalcar ese traballo que se ven facendo por parte da Reserva da Biosfera e con diferentes entidades relacionadas coa ría de Betanzos, que se celebraron diferentes reunións neste sentido e, bueno, tamén consideramos, e creo que é a vontade que se ten neste traballo que se está realizando, que esa mesa da ría este incluído todo aquilo que se fale nestes foros, e por eso tamén mencionei na miña primeira intervención que creemos necesario que sexa liderada pola Xunta de Galicia ou pola Reserva da Biosfera, que é plenamente coñecedora das problemáticas que temos na ría de Betanzos. Eu non teño nada máis que engadir. Grazas. Moitas grazas. Por aclarar o desas xuntanzas,
Como recordarán hai un tempo cando houve unha certa polémica porque se pretendía cobrar un canon polo uso de diferentes tipos de embarcacións na nosa ría, tivemos unha xuntanza nun local betanceiro, ademais, no que dende a reserva se convocou a todas as partes implicadas, Xunta de Galicia, varios concellos, Concello de Betanzos, Concello de Paderne, Miño e Bergondo, creo recordar, e colectivos tamén, evidentemente, que utilizaban diferentes tipos de embarcación, incluso clubes deportivos, colectivos ecoloxistas, en fin, para falar daquel tema e doutros, e daquela xuntanza, evidentemente, e xa se debatira varias veces neste salón de plenos, entendo que nos doutros concellos tamén falouse de crear unha mesa, foro ou co nome que sexa, no que estén pois todas as partes implicadas. Falouse logo da Xunta de Galicia, de todos os concellos que formamos parte da beira da ría de Betanzos, todos os colectivos, etc. Entendemos, eu entendo como alcaldesa neste caso, que ao ser algo supramunicipal debería ser ou ben a Xunta ou ben a Reserva, pareceme ben, quen lidere un pouco isto, pero sí, parecenos importante que nos sentemos a analizar pois moitas problemáticas que teñen a ver coa ría, non só as que se citan aquí, que son algunhas delas, senón que tamén hai máis. Aquel día falábase de marisqueo, falábase de moitos outros temas que teñen que ver ca rexeneración da ría, co tráfico pola ría, tanto agora están a xurdir vehículos eléctricos, en fin, moitas variables que hai. Falouse da retirada de embarcacións que hai preto do noso porto e que todos e todas coñecemos. Falouse de varios temas importantes, pero quedan moitos por tratar e por tratar de solucionar. Por tanto, eu quería aclarar eso. A partir de aí non nos volvemos a xuntar todas as partes. Si sei que nas xuntanzas da reserva, as que acude o Concelleiro de Medio Ambiente en representación do Concello de Betanzos, se tratan moitos temas que atinxen a reserva e temas que teñen que ver coa ría de Betanzos, evidentemente, pero ese foro como tal non se volveu a convocar a súa xuntanza. Pediremos dende o Concello a Reserva pois que o volva a convocar, ou ben a Reserva ou ben a Xunta. De non ser a Xunta, penso que a Reserva é unha boa entidade porque todos os implicados estamos dentro da Reserva da Biosfera. Parecenos importante o que se propón na moción. En canto as palabras da voceira popular, ten moi claras cales son as competencias municipais nalgúns casos e noutros non tanto. Non vou a recordar afirmacións que se fixeron aquí ou fora de aquí, mesmo por escrito, como pode ser o de axuda no fogar incluso, entre outras, non é a única. O saneamento, a rede municipal é competencia dos concellos, a rede. No caso que se fala nesta moción, como outras veces se falou, non é dos concellos. E máis, as competencias en infraestructuras hidráulicas en alta é, neste caso, no caso que nos ocupa, da Xunta de Galicia. Igual que é evidente que hai que acudir ao Ministerio para outros temas que teñen que ver coa ría e mesmo a demarcación de costas do Estado. Pero non, señora voceira do Partido Popular, non teremos o Concello de Betanzos que facer fronte a
o que se menciona nesta moción, que é a depuración das augas que se verten á ría de Betanzos. Pero si a nosa rede de saneamento que ten carencias, moitas, e que estamos a tratar de resolver paso a paso en cada obra, que sempre, dende sempre. En fin, que o noso voto vai a ser favorable. Señor secretario, que se someta a votación esta moción, que entendo que non se aproba por unanimidade. Votos en contra? Vale, pues votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Ben, pois queda aprobada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista e o voto en contra do Partido Popular. Punto seguinte. Punto seguinte, o punto 8º, moción do PP para a adopción de medidas para subsanar e vixiar o abandono de fincas. Voceira popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, nos últimos anos non hai día no que moitos veciños veñen de reiterarnos a súa preocupación, alarma e malestar polo estado no que se atopan numerosas parcelas ubicadas ao longo do noso termo municipal. Na pasada legislatura presentamos varias propostas nesta liña. Falábamos naquel momento do estado de abandono de numerosas fincas, parcelas en diferentes barrios e parroquias como a Condesa, Roibeira, Graña, Piadelas, Carañas, Infesta, Angustia, Castro ou mesmo no propio entramado urbano. Polo tanto, son coñecedores desta situación e saben que non solamente provoca situacións de insalubridade ou mala imaxe, senón que ademais supoñen un claro risco de cara á tempada de altas temperaturas que estamos a pasar e, consecuentemente, unha maior alta probabilidade de incendios, como os que ocorreron no pasado mes de xullo do ano anterior, e nos que, afortunadamente, non se sufriron danos na veciñanza. Engadido a esta situación, os posibles focos de infeccións que en moitos casos lindan con núcleos de vivendas que están a xerar, como mencionamos con anterioridade, un gran malestar nos veciños. Como ben saben, dende a Administración local, entre as súas competencias está de vixiar, controlar e facer cumprir a lei e normativa medioambiental de mantemento das fincas ou parcelas que se atopen sen limpar, incluindo, obviamente, como xa manifestamos en máis dunha ocasión, as propias de titularidade municipal como exemplo de coherencia co que se debe exixir. É por iso que dende o Grupo Municipal do Partido Popular solicítase en base ao Regulamento Orgánico Municipal os seguintes acordos. Que dende a Concellería correspondente levense a cabo as accións necesarias para detectar todas as parcelas ou fincas que se atopen nun avanzado estado de abandono. 2, que unha vez detectadas as devanditas propiedades nese estado, iníciense as accións necesarias e dentro da lei e normativa medioambiental para que esta situación sexa subsanada. 3, que os acordos 1 e 2 se executen coa maior celeridade posible. E 4, último, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira no que delegue leve a bon fin estos acordos. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Desde o Bloque Nacionalista Galego imos votar a favor de que se cumpra a legislación, como non pode ser de outra maneira. Hai unhas normas para asegurar a limpeza das fincas e as parcelas privadas e, como é lóxico, temos obriga de garantir que se cumpra, porque é unha obriga municipal. Ademais, o Concello ten que mediar para evitar os conflitos entre a veciñanza e o problema da limpeza das fincas moitas veces é un conflito moi grave entre veciños. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Desde hai prácticamente 2 décadas o incremento do abandono de leiras privadas foi en aumento de maneira exponencial. Situación que, como sinala o Grupo Popular na súa exposición de motivos, preocupa e alerta a veciños e veciñas que conviven a diario co abandono de leiras e solares, xerando situacións de alarma, como dicía, debido ao posible risco de incendios, así como de insalubridade nas proximidades das leiras ou vivendas. Este abandono, do mesmo xeito que o abandono de vivendas privadas, por exemplo, no casco histórico de Betanzos, con decenas de vivendas en estado de abandono por parte dos seus propietarios,
fai que o persoal municipal teña que dobregar os seus esforzos, xa que maiores de atender ao traballo diario para o que se lles require, tamén deben e fan o labor de exercer de vigilancia e seguimento en ambos os casos. É dicir, a receita do máis con menos. En esta situación estamos todos os concellos de Galicia sen distinción de cor política. Neste sentido, este problema vese multiplicando tamén polos continuos cambios de temperatura que, sumados á presenza de choivas, fan que o control da vexetación sexa prácticamente imposible. Neste punto, quero facer unha pequena paréntesis e, como non, recoñecer o traballo diario e constante de operarios municipais que a diario combaten esta situación, incluso facendo horas fora da súa xornada de traballo para ter os nosos xardíns, así como a limpeza e roza de camiños da zona rural no mellor estado posible. En canto á labor administrativa a que se refire o Grupo Popular na súa exposición de motivos, cabe mencionar certos datos para contextualizar a situación na que nos atopamos a día de hoxe no Concello de Betanzos. Durante o ano 23 enviáronse un total de 168 requerimentos para a limpeza de parcelas a instancia de denuncias veciñais. Destes, acredítase a limpeza dunha porcentaxe bastante discreta, próxima ao 48%. Todo iso grazas á presentación de comunicación acreditativa por parte dos propietarios, así como pola comprobación posterior por parte dos empregados municipais. Por outra banda, grazas ao convenio asinado entre a Xunta de Galicia, FEGAM e SEAGA, en materia de prevención e defensa contra incendios forestais, ao que está adherido este Concello, enviáronse a finais do ano 23 un total de 750 requerimentos de oficio por parte deste Concello. Requirimento dos que coñecemos un elevado grado de cumprimento, pero do que estamos á espera dun informe definitivo por parte do SEAGA. E continuar, como non, co arquivo ou ben coa tramitación das correspondentes sancións coercitivas e, no caso de que estas non sexan efectivas, limpar estas leiras de maneira subsidiaria. Chegar a este punto non é fácil. É complicado, xa que en moitas ocasións dar cos propietarios destes solares fai que en moitas ocasións sexa o Concello quen teña que asumir os custos de limpeza destas propiedades que non lle corresponden. Outro caso é a multipropiedade, casos nos que moitas veces os diferentes propietarios non son doados de identificar e notificar, porque ben están falecidos ou ben se atopan noutros países, por poñer algún exemplo. É por iso que é evidente que temos un problema de responsabilidade e sensibilidade por parte dos propietarios destas leiras que nun grao moi elevado incumpren coa súa obrigación de que estas estén en plenas condicións. Neste sentido, e seguindo a tramitación correspondente, o Concello de Betanzos actuou de maneira subsidiaria en diferentes propiedades, sendo en moitos casos, casos antigos nos que se descoñece a propiedade destas parcelas, casos na zona urbana, onde tamén están previstas novas execucións subsidiarias en próximas datas, en outros casos a limpeza de maneira subsidiaria de franxas de seguridade de 50 metros que lindan con edificios ou vivendas. Desde logo é insuficiente. Moitas veces a inmensa carga burocrática a que nos vemos sometidos para levar a cabo estes requerimentos fai que pasen os meses e vexámonos anos tras anos na mesma situación que a de inicio. É por iso que consideramos que desde a Xunta de Galicia, así como os diferentes grupos parlamentarios que conforman o Parlamento de Galicia, debese de abordar e simplificar esta elevada carga burocrática a que nos vemos sometidos todos os concellos de Galicia. Unha carga que, como dicía, enreda e complica de maneira moi elevada o obxectivo principal, que non é máis que outro que o que se limpen as parcelas. Prioridade e preocupación única dos veciños e veciñas de Betanzos. En canto aos acordos que nos propoñen hoxe aquí, dicirlles que estamos de acordo porque son acordos que se cumpren e que se veñen intensificando nos últimos meses. Acordos que na medida dos medios que dispón este Concello actúase coa correspondente responsabilidade e dilixencia. Aproveito a ocasión tamén para reiterar que o cumprimento destes requerimentos, así como a responsabilidade do cuidado e limpeza destas propiedades privadas, non é só unha obrigación, senón que é un acto de solidaridade co resto dos conveciños do noso municipio.
Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Pois ben, somos coñecedores dese envío de requerimentos, e así nos lo trasladaron moitos veciños, moitos enfadados tamén, porque se lles requira, todo hai que dicilo, pero evidentemente, bueno, pues, todas aquelas persoas que sexan propietarias de alguna parcela, pois o deber, lóxicamente, pois, o de limpiala. Polo tanto, nos insistimos, é dicir, e ás veces podemos resultar pesados, pero é porque nos insisten, é dicir, hai verdadeira preocupación, bueno, pois, nalgúnas zonas, sobre todo, onde, pois, en caso de que haxa pois un lume, pois pode haber lóxicamente unha desgracia e a xente, bueno, pois ten lóxicamente pois certo medo e certa preocupación. E é por eso que insistimos na necesidade de que, evidentemente, sin poñer en dúbida o esforzo que fai o persoal municipal, pois que continuemos insistindo e, de alguna maneira, pois tratar de que se minimice, polo menos, os riscos en aquelas zonas onde todos somos coñecedores que son máis que evidentes. Non teño nada máis que engadir. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro nacionalista. Imos a votar a favor e parecenos moi ben que insistan co tema este, porque de feito é un tema moi importante, igual que na nosa moción tamén insistíamos precisamente polo mesmo, porque é un tema moi importante, entón, pois eso, que con noso voto vai ser favorable. Moitas grazas. Voceiro socialista. Sí, simplemente reiterar pois, o que dixe na primeira intervención de todos os pasos que se veñen dando por parte deste equipo de goberno e tamén agradecer públicamente o esforzo dos funcionarios municipais que a diario fan estes requirimentos, esta labor de vixiancia constante e que, insisto, sigue sendo insuficiente e que, por tanto, son os propietarios os responsables destas propiedades e son os que teñen que limpar. Pero, bueno, seguiremos esforzándonos e seguindo en que na maior cantidade posible destes requerimentos cheguen a bon fin e que a convivencia entre a veciñanza neste sentido sexa a mellor posible. Nada máis. Moitas grazas. Entendo que este punto se aproba por unanimidade. Señor secretario, pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto 9º, a moción do PP para a adopción de medidas de seguridade vial na DP 906. Voceira popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. A Asamblea Xeral de Nacións Unidas proclamou o pasado 18 de agosto de 2020 o período 21-30 como segundo decenio de acción pola seguridade viaria, xa que no 2020 non se alcanzou a meta 3.6 dos ODS da Xenda 2030 de reducción a metade do número de vítimas mortais e feridos graves en accidentes de tráfico. Trátase dunha oportunidade a nivel mundial para que a seguridade viaria sexa considerada un aspecto para ter en conta nas políticas públicas de todos os países. Os patróns de mobilidade atópanse nun proceso de cambio profundo. Cada vez máis persoas optan por usar a bicicleta e camiñar, xa sexa por consideracións ambientais ou por motivos de saúde e benestar persoais, o cal significa que hai máis usuarios vulnerables e desprotegidos nas estradas. Unhas políticas de mobilidade activa máis firmes poden supoñer un punto de inflexión á hora de reducir as emisións de CO2, mellorar a calidade do aire e reducir a congestión do tráfico, pero as medidas que estimulan estas opcións de mobilidade tamén deben ter en conta de forma sistemática consideracións relativas á seguridade. Calcúlase que as infraestructuras viarias e os arredores das estradas son un factor que contribúe a máis do 30% dos accidentes de tráfico. Unhas estradas ben deseñadas e adecuadamente mantidas poden reducir a probabilidade de accidentes de tráfico.
a identificación dos riscos e a cualificación da seguridade de forma sistemática, é dicir, avaliacións proactivas, ademais de análises reactivas máis tradicionales de lugares con alta concentración de accidentes, son ferramentas útiles para avaliar a calidade da seguridade da rede viaria. Ademais, as normas revisadas preparan o terreo para lograr uns niveis máis elevados de automatización nos vehículos ao iniciar os traballos relativos ás especificacións para a eficacia da sinalización e as marcas viarias, incluída a súa localización, visibilidade e retroreflectividade. O peatón é o principal protagonista da mobilidade, debería de ser o centro de atención fundamental respecto da seguridade vial e da comodidade. Temos constancia que na DP 0906, estrada provincial que rexistra altos niveis de tráfico rodado ao seu paso por Carañas, Xerpe, Touriñao, entre outros, a meirande parte dos condutores non respetan os límites de velocidade establecidos, poñendo en situación de risco extremo a veciñanza que utiliza o sistema de transporte público, así como a senda peonil, principalmente nenas e nenos e persoas maiores, que se ven na obriga de cruzar a estrada para acceder ás paradas de autobús. Curvas con pouca visibilidade, estado lamentable do firme, inexistencia de pasos de peóns, así como manifestos excesos de velocidade, están a poñer en perigo a seguridade da veciñanza. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos presenta a seguinte proposta de acordos. 1. Instar a Deputación Provincial da Coruña a proceder a reparar o firme beirarrúas, así como sinalizar pasos de peóns nas inmediacións das paradas de autobús. 2. Instar a Deputación Provincial da Coruña a establecer un sistema de control de velocidade que garanta a seguridade dos peóns. 3. Instar a Deputación Provincial a reforzar a seguridade do vial á altura da estrada que comunica co Campo Santo municipal. E 4. Último, que a alcaldesa ou concelleiro no que delegue leve a bon fin os citados acordos. Gracias. Moitas grazas, voceiro nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Desde o Bloque Nacionalista Galego imos apoiar esta moción porque pensamos que estas melloras na seguridade viaria son unha necesidade para as veciñas e veciños da zona. As demandas de seguridade viaria son importantes en todas as estradas e rúas do Concello, independentemente da administración titular das mesmas. É o Concello o que ten que trasladar estas necesidades á administración correspondente como administración máis cercana á veciñanza. Esperamos que o antes posible se poidan estudar e executar tanto as beiravías como os pasos de peóns e controis de velocidade necesarios nestas e noutras zonas do noso Concello, porque a verdad é que é moi necesario. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, a estrada en cuestión, a DP 0906, denominada Betanzos a Campolongo, pois é unha das estradas máis transitadas, non, do noso municipio. Temos que ter en conta que é unha vía de acceso para toda a veciñanza da parroquia de San Martiño e para os veciños e veciñas do concello limítrofe de Paderne. Ten un elevado tráfico e un elevado tráfico tamén pesado, posto que toda multitude de transportes, principalmente da actividade forestal, pois circulan por esa estrada para posteriormente pois levar esa madeira ás factorías que hai na nosa zona, nomeadamente a Betanzos Infesta HB principalmente. O noso Concello ten un tramo desta estrada provincial que chega hasta Campolongo, pasando polo noso municipio, Paderne, Vilar Maior e Pontedeume, duns 2,8 kilómetros. Nestes 2,8 kilómetros, nos últimos anos, a Deputación Provincial da Coruña levou a cabo pequenas actuacións consistentes en pequenos mantenementos e conservación, tales como a construcións de cunetas revestidas que supuxo un pequeno avance no sobreancho non da propia vía, o que dá unha maior seguridade para o cruzamento de vehículos e unha maior seguridade pois para os peós. Evidentemente non é a solución definitiva, pero si é unha pequena axuda. Facendo memoria, nesta estrada provincial, a Deputación Provincial da Coruña no seu momento elaborou un proxecto non para a ampliación da dita arteria e debido a
as numerosas expropiacións que levaba consigo ese proxecto e ao alto impacto que tiña no territorio, pois desbotouse continuar con este proxecto e foi anulado, creo recordar, alá polo ano 2012. Co obxectivo de mellorar a seguridade viaria nesta estrada, que é un obxectivo común e que compartimos, pois a Alcaldía realizou xestións na Deputación Provincial da Coruña e se materializou con unha visita o pasado 7 de febreiro do ano en curso da Deputada Provincial de Vías e Obras e a propia alcaldesa a dita estrada, na que a Deputación Provincial da Coruña, por parte da deputada que acabo de nomear, pois comprometeuse a realizar diversas actuacións en materia de seguridade viaria para dar cabida e mellorar esta infraestrutura tan utilizada. No tocante aos acordos que se formulan na moción, no tocante aos pasos de peóns, evidentemente, estos podemos demandar todos os pasos de peóns que queiramos, pero estes establecense en base a unha legislación autonómica de estradas e a uns criterios técnicos. Vemos como noutras administracións tamén levamos demandando dentro do Concello pois que se doten con pasos de peóns e non pode ser polos informes dos técnicos. Neste caso, o mesmo, comprometéronse a realizar estas tarefas de mellora na seguridade viaria e, evidentemente, sempre que se cumpran os condicionantes, pois tratar de sinalizar pasos de peóns. Sobre unha cuestión que citan que é cando falan de control de velocidade na vía, pois vamos a apoiar a moción, pero tal como plasman, control de velocidade son actuacións para controlar a velocidade que é competencia única e exclusiva da Garda Civil. Polo tanto, lles propoño que modifiquen ese acordo, posto que non ten ningún tipo de competencia a Deputación Provincial no control da velocidade, salvo que se refiran á colocación de elementos que minoren a velocidade. De ser así o caso, pois lles pediría que tamén incluíran o control de velocidade por parte da Garda Civil, porque sí é certo que é unha cuestión demandada por parte da veciñanza da zona, e así o trasladamos en varias ocasións a este corpo de seguridade, tanto nesta vía como noutras, como pode ser na estrada comarcal ao seu paso por Guiliade ou na estrada provincial ao seu paso por Piadela tamén. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois, agradecer o apoio a esta moción, que non é outra cousa que a voz dos veciños, que é certo que le van reiterando pois durante moito tempo, e evidentemente sí que aceptamos incluir, pois trasladar, digamos, a Garda Civil pois no que son as súas competencias, pois o control, digamos, de velocidade. Non teño nada máis que engadir. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Nada, reiterar o noso apoio á moción e decir que nada, cando se nos traen mocións cas que estamos de acordo e pensamos que son positivas para a veciñanza, votámoslas a favor. O digo polo que nos dixo no outro pleno de que lle votábamos sempre en contra das mocións. Mire, neste trouxo dúas e as dúas lles votamos a favor porque entendemos que son moi necesarias. Moitas grazas. Moitas grazas, voceiro socialista. Nada máis que engadir, o compromiso da Deputada Provincial de Vías e Obras está aí e vaise a cumprir, nada máis. Esperemos que se cumpra ese compromiso que é moi necesario. Pois, señor secretario, entendo que esta moción se aproba por unanimidade con ese engadido que aceptou a voceira popular proposta polo voceiro socialista. Pasamos ao punto seguinte. Rogos e preguntas. Primeiro damos lectura á resposta ás preguntas do pleno anterior. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Respostas ás preguntas do BNG sobre a práctica de bádminton no Carregal.
O Goberno local valorará todas as opcións para darlle espazo ao grupo mencionado. Así lles foi comunicado no seu momento. O grupo de Goberno tamén cree necesario incentivar os deportes non maioritarios, materializando unhas xornadas de iniciación ao waterpolo a pasada semana na nosa piscina municipal. O que tamén cree necesario o Goberno municipal é a reparación urxente do pabillón do Colexio Vales Villamarín para poder desafogar o pabillón municipal de actividades e poder darlle cabida a outras. Respecto ao funcionamento do servizo de comedor do Vales Villamarín, esta pregunta será respondida pola alcaldesa. Sobre os soportes publicitarios no entorno do pasatempo, o Goberno local estudará a posibilidade da retirada dos elementos publicitarios instalados no ámbito do parque. Respecto ao estado da parroquia de Bravío, en pasadas datas o concelleiro de Obras reuniuse con veciños e veciñas da zona para abordar as diferentes problemáticas. En vindeiras datas, moitas destas cuestións que formulan serán levadas a cabo por operarios municipais. Sobre as edificacións da Rúa Santiago, a Xunta de Goberno Local de Disoria, que se celebrou o pasado día 21 de maio de 2024, acordou a concesión da licencia de demolición das vivendas sitas nos solares da Rúa Santiago. O tráfico abrirase no momento no que a seguridade estea garantizada para os peóns. Respecto á limpeza das beiras rúas en Vista Alegre, por parte do Ministerio, este requerimento foi realizado de maneira telefónica por parte do Concelleiro de Medio Ambiente. Sobre a limpeza da área do Porto, nos últimos meses fóronse realizando labores de mantemento e pintado de diferentes elementos do mobiliario da zona do Porto. Estes labores non finalizaron debido a que a reposición de elementos como a baranda de madeira aínda non foi recibida por parte da empresa subministradora. En canto ás labores de limpeza, estas realízanse de maneira reiterada e constante. Respecto ao camiño de San Xiao, unha vez analizada a situación e elaborado o proxecto de execución pertinente, este foi remitido á Consellería de Medio Ambiente para a súa correspondente autorización e o expediente de contratación realizarase por método de urxencia. Respostas ás preguntas do Partido Popular. Respecto á Rúa Santiago, a Xunta de Goberno Local de Disoria, que se celebrou o pasado 21 de maio de 2024, acordou a concesión da licencia de demolición das vivendas sitas nos solares da Rúa Santiago. O tráfico abrirase no momento no que a seguridade este garantizada para os peóns. Sobre a limpeza e existencia de verdín nos accesos ao centro de saúde, esta queixa deben de realizar ante o titular do dito equipamento, é dicir, ante o Servicio Galego de Saúde da Xunta de Galicia, posto que é o propietario da instalación e dos accesos aos que se refiren. Respecto ao funcionamento do servizo do comedor do Vales Villamarín, esta pregunta será respondida pola alcaldesa. Sobre o camiño do Coto, o camiño que mencionan está a ser avaliado por técnicos municipais para a elaboración dos traballos que se consideren máis oportunos. Respecto ao camiño de Castro Pontellas, as labores de limpeza e rebache realizanse de maneira constante. Operarios municipais revisarán a zona para realizar as correspondentes melloras. Sobre a estrada de Castela e o ámbito da gasolineira, a empresa propietaria é a responsable do bo estado das súas instalacións. Non obstante, estas peticións xa foron expostas á propiedade. Respecto aos presuntos desaxustes no complexo deportivo do Carregal, ao Goberno municipal non lle constan os desaxustes mencionados. Si é certo que tras o Campeonato de España Infantil Masculino de baloncesto, nesa semana houbo que suspender actividades ou cambiar o horario das mesmas. Os usuarios foron avisados con antelación e celebramos que tras finalizar o campeonato puideran volver á normalidade. Respecto dos horarios de uso da pista municipal, é o Departamento de Deportes do noso Concello responsable da súa organización. Agradecemos ao Partido Popular o seu interese pola pista municipal, mas existen outras de competencia autonómica que agardan melloras trascendentais que polo de agora seguen sen chegar. E sobre o cemiterio municipal, temos coñecemento do estado no que se atopa o cemiterio, así como somos conscientes das incuestionables melloras que necesita. Esta cuestión será abordada en próximos plans municipais. Nada máis. Moitas grazas. Respecto ás dúas cuestións sobre o comedor, resposto nunha porque era moi parecida. Vamos a ver, os dous grupos falaban de queixas, dando a entender numerosas queixas respecto ao servizo. Eu quero apelar a que se algunha familia ten queixas, non la faga chegar ao Concello. Durante este curso 23-24 que xa rematou, no Concello constan dúas queixas. Unha, é unha chamada telefónica que creo que xa mencionei no pleno pasado.
pero que quedou aí sin rexistrar. Pero sí, houve unha queixa respecto a algo que pon de manifesto BNG na súa pregunta do pleno anterior, que é o cambio de menú, creo recordar, no 5 de maio deste ano, ou no 7. É verdade, a empresa cambiou o menú sen avisar ás familias e sen avisar ao Concello. Debe avisar ao Concello e debe avisar ás familias. É certo que non é algo que suela pasar, si é verdade que 3 ou 4 días no curso, por así decir, ofrécese un menú menos saudable, máis divertido, por así decir, en fin de curso, Nadal, algún día así. A explicación que diu a empresa ao Concello ao preguntarlle foi que fora un cambio neste senso por celebrar ese día. Vou a decir textualmente a explicación que se nos diu, e vai en serio. O día da risa era para sacar un sorriso aos nenos. O que está mal en non avisar, ten obriga de avisar ao Concello e ás familias, evidentemente eso non pode suceder. Esa foi a explicación que recibiu o Concello, que nos enteramos a posteriori. Respecto a outra queixa da que ten constancia o Concello, foi posterior e foi presentada por 2 familias que ademais viñeron a falar comigo, despois presentaron a queixa por escrito, e aí si se fala de temas que se falan nas preguntas, como a temperatura, a cantidade. Bueno, eu insisto en que o Concello estará pendente as técnicas municipais do Departamento de Servizos Sociais, tanto a responsable do contrato como outras técnicas continuamente tratan de facer un seguimento a todo o que ten que ver co comedor, con inspeccións alí, con petición de informes, etc. En canto a cantidade, tanto as técnicas municipais como que se nos diden de a empresa e o que xa dixen aquí outras veces é que son as cantidades que unha persoa nutricionista cree convintes para nenos e nenas de 6 a 12 anos ou de 3 a 12 anos. Ante a pregunta de que si é o mismo para diferentes idades de 9 ou de 12 ou de 10 ou de 12, a resposta dos profesionais é sí. En canto a temperatura, eu quero insistir en que non sei se existe a percepción ou a dúbida de que os nenos e nenas que comen na segunda quenda comen o que sobra da primeira, non é verdade. Os alimentos veñen por separado, con envases por separado, non vai enfriando a comida, veñen preparados de xeito que mantense a temperatura. A temperatura que se debe cumprir. Probablemente non este fervendo. Eu fun hai poucos días con algunha familia a velo, non queimaba, por así decir, pero era unha temperatura, non estaba frío, estaba boa para comer. Si pode ser que a percepción dun neno ou dunha nena, igual que de adultos, varíe para que unha persoa está moi quente, para outra prefire o moi quente, non sei, pero aí sí que creo que é unha percepción que a temperatura polas constancia, polo que me consta, tanto por parte das técnicas municipais como polos informes que pido, como pola impresión que me levei aí uns días, tanto por parte de nenos e nenas como do que vin ali e provei, é que é máis que aceptable. Pero, bueno, insisto, calquera queixa que chegue, estaremos dende os servizos sociais pois tratando de poñerlle solución ao que así se requira ou supervisando, vixiando encima de que se cumpra o que se ten que cumprir. Pero, bueno, insisto, houve esas dúas queixas nun servizo que atende a
preto de 500 nenos e nenas, non nos esquezamos, nun centro público do noso municipio. Faise un esforzo enorme para prestalo nas mellores condicións, todo é mellorable, por suposto, e trataremos de pois estar encima de que se cumpra todo o que se ten que cumprir por parte da empresa. Pero creo que se cumpre, sinceramente, en condicións satisfactorias para o Concello, para os nenos e nenas que forman parte deste servizo. Pero, bueno, que calquera queixa que se faga chegar, por favor, aos servizos sociais municipais para poder actuar. Se non temos coñecemento, non podemos actuar máis que facer os seguimentos periódicos que se veñen facendo, que, por suposto, se fan queixas ou non. Era o que quería aclarar. Entón, agora damos paso aos rogos e preguntas deste pleno. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas. Ben, rogos e preguntas do Bloque Nacionalista Galego, pleno de 25 de xuño de 2024. Primeira, a veciñanza e as persoas que visitan Betanzos amosaronnos o seu malestar polo estado do lavadoiro das Cascas. Mais alá do feito deste estar pechado ao público, chama a atención o lamentable estado que presenta. Pintadas en todos os muros, suciedades, restos de comida e de cartóns, etc. Pode o Goberno local desenvolver labores de limpeza e de adecuación do edificio do lavadoiro das Cascas? Pode, así mesmo, o Goberno local abrir o lavadoiro para o desfrute da veciñanza e das turistas que nos visitan? 2. Desde hai semanas chama a atención a construción dunha nova antena, probablemente de telecomunicacións, de moi altas dimensións. Esta antena sitúase na zona dos Remedios e pode verse desde todo o núcleo urbano. Pode o Goberno local indicarnos cales son os usos a que se vai dedicar esta infraestructura, así como poñernos os días do estado da concesión das licenzas desta construción? 3. Varias veciñas da zona da Fonte de Unta volveron facernos chegar o seu malestar polo estado dos soportais desta rúa. Somos coñecedoras, polo que se nos ten indicado en sesións plenarias anteriores, do problema de propiedade desta zona, mais compre solucionar tanto a limpeza dos soportais como os seus problemas estruturais. As veciñas e veciños infórmanos de que as paredes sobre as que se sosteñen os soportais teñen fendas e que a estrutura da zona corre perigo, mentres que ningunha administración lles ofrece solucións. Na mesma liña tamén nos indican os graves problemas de limpeza que se dan nesta área. Pode o Goberno local darlle solución a estas problemáticas? En que prazos? 4. As veciñas e veciños do barrio dos Remedios e da rúa Saavedra Meneses indícanos o seu descontento pola imaxe que ofrece o barrio, así como polo perigo que supón para peóns e condutores o estado do firme. Abundan o verdín e as ervas tanto nas beirarrúas como nas beiravías, que fan que o chan estea esvaradío. Pode o Goberno local solucionar esta problemática a curto prazo para mellorar a vida destas veciñas? 5. As persoas que acoden á parte nova do pasatempo indícanos que desde hai unhas semanas permanecen pechados os baños públicos desta zona, dificultando o benestar das familias que acoden a este parque. Pode o Goberno local indicar o motivo do peche destes baños? En que momento cree o Goberno local que se van volver a abrir os baños? E na mesma liña, as usuarias do parque reiteran a falta de limpeza da zona nova do pasatempo. Os estanques continúan verdes, a sociedade é omnipresente e o mobiliario aparece moi deteriorado, como é o caso do hórreo centellado e coa porta caída. Pode o Goberno local solucionar estas cuestións? En que prazos? 6. Seguindo con cuestións relativas á limpeza, numerosas persoas alertáronnos sobre a falta de limpeza de algunhas das fincas na rúa Valdoncel, especialmente as que lindan con tramo urbano da Nacional Sexta. Nalgúns destes predios, as cedras e silvas e as polas das árbores medran de maneira ostensible e mesmo chegan á cabeza das persoas que circulan polas beirarrúas. Pode o Goberno local desenvolver os preceptivos labores de limpeza da maleza que invade as beirarrúas e instar os propietarios a que limpen as súas fincas? En que prazos? 7. A veciñanza da rúa de Rosalía de Caso volveu-nos trasladar o seu descontento pola apertura dun novo local cunha licenza de apertura cuestionável. O local conta cunha licencia de apertura para a cafetería, mas estás a publicitar como disco bar. Como é evidente, as dúas licenzas non teñen os mesmos horarios de peche nin exixen os mesmos requisitos técnicos para a súa apertura. Por este motivo, a veciñanza exixe ao Goberno local que aclare de que tipo de local se trata e se cumpre todos os requisitos técnicos que a súa licenza exixe. 8. e última, unha vez máis, os veciños e veciñas da Ribeira pídennos melloras no seu parque infantil. Ademais do problema do estado das estruturas de xogos, que xa denunciamos neste pleno, nas pasadas semanas arrincáronse varias das madeiras do peche perimetral do parque infantil. Pode o Goberno local acometer as necesarias obras de mellora do parque infantil da Ribeira do seu peche? En que prazos? Moitas grazas pola atención e boa noite.
Moitas grazas. Vocero popular ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Boas casi noites a todos e a todas. Bueno, rogos y preguntas del Partido Popular del pleno de junio desde el 2024. 1. Numerosos vecinos nos hacen llegar sus quejas por la acumulación de excrementos de animales en las calles de nuestra ciudad. Entendemos que estos son comportamientos incívicos, no son responsabilidad del Gobierno municipal, pero sí de sensibilizar a la población para corregirlos. ¿Tienen prevista alguna medida para tratar de mantener limpias las calles de Betanzos? ¿Van a presentar en algún momento el anunciado plan de sensibilización sobre la recogida de excrementos de mascotas? ¿Cuándo? 2. Vecinos de Nuestra Señora del Camino nos trasladan sus quejas por la falta de mantenimiento y limpieza de las escaleras que parten de dicha calle y conectan esta con varias fincas de la zona, a la altura del número 40. Esta situación ya ha provocado más de un susto a modo de resbalón. ¿Es consciente el Gobierno municipal del riesgo que supone el lamentable estado de las escaleras? ¿Tiene previsto su limpieza? ¿En qué plazos? 3. Ante varias quejas de familias de usuarios del comedor infantil del colegio, Vales Villamarín, principalmente por la cantidad y temperatura de la comida que sirven los estudiantes, rogamos al Gobierno municipal que lleve a cabo las medidas oportunas para garantizar la óptima calidad del servicio de cara al próximo curso. Evidentemente esto estaba escrito antes de la explicación de la señora alcaldesa. 4. Vecinos de Acondesa trasladaron a este grupo municipal su preocupación por el lamentable estado del parque infantil del Convento das Donas. Además, este mismo está rodeado de árboles cuyas hojas y restos llevan tiempo sin limpiar, lo que provoca resbalones y atascos en los registros de agua cuando llueve. ¿Tiene el Gobierno municipal previsto alguna medida para mejorar el parque infantil del Convento das Donas y su entorno? 5. Vecinos de la Rúa Traviesa denunciaron recientemente la instalación de cables y cajas de electricidad en varias fachadas de esta calle. Todo esto pocos días después de la aprobación de la moción del Grupo Popular para el soterramiento de cables en el casco histórico. ¿A qué se debe dicha instalación? ¿Es una instalación temporal o quedará de manera permanente en las fachadas en la Rúa Traviesa? ¿Tienen pensado cumplir con la aprobación de la pasada sesión plenaria? 6. El puente de madera que cruza el río Mendo, conectando el entorno de Bartolomé Cosío con la avenida Juan García Naveira, se encuentra en un estado lamentable, roturas tablas sueltas y varios tornillos levantados. En una situación similar se encuentra otro puente de madera que cruza el Mandeo, enlazando el malecón con el Paseo de Bullas. ¿Tienen previsto la reparación de los citados puentes? ¿En qué plazos? ¿Cuál es el motivo de su evidente falta de mantenimiento? 7. La falta de visibilidad del paso de cebra que enlaza la Rúa dos Ferradores con la Plaza García Hermanos a pie de la Torre de Santo Domingo ha provocado varios accidentes en los últimos meses, algo que preocupa a los vecinos y comerciantes, en una zona con tanto tránsito, tanto de vehículos como de peatones, por la seguridad vial que debe ser una prioridad. ¿Puede el Gobierno municipal estudiar el cambio de emplazamiento de dicho paso de peatones y, de no ser el caso, llevar a cabo las medidas que incrementen su seguridad? 8. Vecinos del entorno de Dr. José Fariña nos comunican que se están depositando los escombros de la obra de humanización y reforma de la Plaza del Emigrante en una finca de la calle Profesor Antonio Míguez. ¿Es conocedor el Gobierno municipal de dichos hechos? ¿Está previsto depositar los escombros en la obra en dicha parcela? Y nada más. Muchas gracias. Pois moitas grazas a todos e a todas. Sen máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Boa noite.